En nome de todo o pobo galego, expresar, estamos consternados todos dende onte, dende que coñecimos a media tarde o accidente que se produciu en Córdoba e que conforme pasaban as horas íbamos coñecendo datos da enorme gravidade. Neste momento siguen traballando nas vías os servizos de emerxencia, por lo tanto, primeiro, en nome de Galicia e de todos os galegos e galegas, transmitirlle o noso pesar polas vítimas que se coñecen ahora mesmo, alrededor de 40. Agardemos que non suba este número, pero por desgracia é posible que aínda aumente. Por suposto, os seus familiares o noso máximo apoio e o pésame por todas as vítimas e desexar que as persoas feridas, moitos agora mesmo nos hospitais, que se poidan recuperar canto antes. Lóxicamente, os galegos temos que botar a vista atrás e recordar o accidente de Angrois do ano 2013. Naquel momento recibimos a solidaridade e a axuda de moitísimas persoas, sentimos o seu cariño e polo tanto agora queremos facer o mesmo coas persoas afectadas polo accidente de onte. Tempo haberá de saber as causas, pero creo que neste momento, onde aínda se está traballando, sobre todo dende que volveron as horas de luz con especial intensidade toda a noite, por suposto, pero ahora aínda se está traballando nas vías, axudando as vítimas, buscando todavía posibles vítimas. Creo que é o momento de mandar o noso apoio, ofrecer toda a nosa axuda e agradecerlle a todo o mundo que traballou, os veciños, por suposto, que estaba máis cerca do lugar do accidente. Outra vez, recordo os veciños de Angrón nese momento, outra vez os veciños botando a man e dando exemplo, e por suposto a todos os servizos de emerxencia, persoal de atención psicolóxica, Forza de Corpo de Seguridade, que están traballando, demostran unha vez máis a súa enorme profesionalidade nun momento tan duro como este. Por lo tanto, todo o cariño do pobo galego, todo o apoio, o noso pésame ás familias das vítimas e todo o apoio ás persoas directamente afectadas, máis directamente afectadas por este tremendo accidente.